Este proyecto empezó no ano 2014, que se trataba de recuperar a obra de Manfred. Moita obra non era accesible ao público, porque él guardaba dentro da súa caseta, todo o mundo conoce o que é a parte exterior, o que é o Sardín Museo, as súas esculturas. Nesta zona temos o que son as pinturas, non? Son cuadros que él dibujaba, como vedes, son todo autorretratos. As crevas é unha palabra galega, as cousas con mal devolve a terra. Entón, Man utilizaba esas crevas para facer as súas creacións de artista, non? Xuntaba varias peces para facer unha obra, non? Vedes que hai un montón de fotografías, casi todos son selfies, que se autofotografiaban. Ven en espellos, ven agua do mar. Eu creo que todo o mundo que visitou o Xardín Museo de Man ten que ter un dibuixo por aquí, non? Temos registradas ahora mismo 2.400 libretiñas. Un visitante que deixaba un dibuixo tal, deixaba a súa pegada, deixaba a súa obra de arte, e, por tanto, se formaba parte tamén do Museo de Man, non? Cambiaba as portadas, en función dos anos, hai unhas portadas porque son máis alegres, outras son, para as últimas do Prestige, se ve que hai moito negro. Aquí hubo 3.900 libretas, é dicir, 50, 60 páxinas cada libreta. Imaginavos a cantidad de visitantes que tuvo o museo cando el vivío, unha cantidad impresionante. Man non era un loco que vivía aí ao lado do mar, Man era un artista. Un artista, ele considerábase un artista. Ele estaba ao día do que se facía no mundo do arte.